Cada vez son máis os peregrinos que deciden facer o Camiño de Santiago en bicicleta. Por esa razón, a Deputación de Ourense vai instalar estacións de servizo para os ciclistas na Vía da Prata, mellorando o que é un dos grandes atractivos da provincia e o itinerario xacobeo máis extenso de Galicia. A través do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico avánzase na posta en marcha dunha ruta cicloturística que vai permitir aproveitar a especialización deste itinerario xacobeo para atender a crecente demanda dos peregrinos que optan pola bicicleta como medio de chegada a Santiago. Neste sentido, xa están adquiridas as estacións de servizo que se van instalar próximamente nunha dúcia de concellos con dúas modalidades dispoñibles para as bicicletas tradicionais e para a recarga de bicicletas eléctricas. Esta actuación enmárcase no proxecto Camiño Vertical. As estacións de servizo, deseñadas tanto para adaptarse a medios rurais como a urbanos, inclúen servizos como punto de lavado, sistema para encher neumáticos e punto de reparación con un soporte para bicicletas e ferramentas. Máis dun millar de peregrinos que elixiron o itinerario ourensán en 2024 fixérono en bicicleta, sendo un dos camiños con máis usuarios ciclistas. Desde a institución provincial destacan que os 200 kilómetros e os 28 concellos da provincia polos que transcorre a Vía da Prata son unha realidade cada vez máis accesible grazas á alta velocidade que conecta a capital de España, Madrid, con Ourense a través do AVE. Neste sentido, animan tamén os peregrinos a iniciar xa na Gudiña o seu camiño. A Deputación avanzou o pasado mes de xaneiro durante Fitur a campaña promocional da provincia elaborada a través do INORDE e coa colaboración da Axencia de Turismo de Galicia. Está centrada na Vía da Prata como experiencia completa para o viaxeiro, pondo en valor os valores paisaxísticos, patrimoniais, culturais e etnográficos do itinerario xacobeo máis longo de Galicia. Oh, yeah.